A doce fuxida. Ola amigos, para facer o truco de hoxe precisamos un pano, unha corda fina e uns cantos caramelos. Primeiro, collemos un dos caramelos, insertamos un dos cabos da corda por el e deixámolo caer ata a metade da corda máis ou menos. Logo xuntamos os dous extremos da corda e facemos a mesma operación co resto dos caramelos, un detrás do outro pola orde de sabores que máis vos guste. Unha vez que xa os temos todos enrestrados, ímolos deixar caer cara ao primeiro que metemos, que está a facer de tapón impedindo que todos se escorreguen pola corda abaixo. Agora pedimos a axuda de dúas mans amigas que van suxeitar a corda polos extremos, mentres nos cubrimos os caramelos co pano, que, como podedes ver, non ten nada, e procedemos a meter as mans baleiras debaixo do pano para dicir agora as palabras máxicas oink oink, que son as que farán que os caramelos se liberen. Pedímoslle ás dúas mans amigas que tiren da corda e, manda truco, aí van os caramelos fuxidos da corda que os tiña enfiados. Os ingredientes do truco son unha corda fina, un pano e uns cantos caramelos, un deles partido pola metade. O segredo do truco está neste caramelo, que, como xa sabedes, está partido pola metade. Isto fixémolo cunhas tesoiras. Logo, volvímolo pegar para que se confundise cos outros. Aí o tedes. Así será a vista de todos un caramelo máis. Este é o caramelo que tedes que meter en primeiro lugar pola corda, levándoo ata o medio, ata aquí. Despois, sen vos esquecer de xuntar os cabos, podedes ir xa metendo os outros de un en un, sen que a orde de entrada vaya a influir en nada na resolución do truco, como xa sabedes. Cando xa os teñades todos ensartados, aí van xa os últimos, levádelos ata onde está o caramelo trucado, que é este o que vai impedir que caian. Aquí intervirían xa as dúas mans amigas suxeitando a corda. Vos, mentres, tedes que coller o pano co que teríades que cubrir os caramelos. Así tal como facemos nos agora, pero sabedes que non o imos facer desta vez porque senón non poderedes ver como se resolve o truco. O que tedes que facer é despegar o caramelo por onde o romperades, así, ocultádelo na man e dicideslle as mans que tiren da corda para que os caramelos vayan caendo. Mentres vos ides retirando o pano e aproveitades para deixar o caramelo agachado dentro del. E así conseguiredes que a fuxida dos caramelos teña un final ben doce. Agora o truco está nas vosas mans.